Estas escaleiras do Liceo subía hai uns anos, xa hai 10 que morreu Marcos Valcárcel. Subía a última vez que o vimos en público. Os seus amigos, todos os que lle debemos tanto a nivel cultural, quixemos aquí, neste fermosísimo liceo, darlle unha homenaxe hai uns aniños. Agora nos concretará cantos anos hai exactamente o noso querido Troitiña, porque el morreu hai xa 10 aniños. Así que aquí arriba esperábame el e eu dicíalle: Marcos, estás contento con este acto de homenaxe? E el dicíame: bueno, isto débese a que os meus amigos son moi xenerosos. Era así de xeneroso el. Así que teño aquí a un grande amigo, e además alma mater do Liceo, que nos vai decir quen era Marcos Valcárcel. Querido Troitiña. Moi boas. Moi boas. Quen era Marcos, Troitiña? Difícil decir quen era Marcos en 3 minutos, moi complicado. Pero eu creo que era un dinamizador cultural imprescindible para esta cidade. Era socio de honra do Liceo, foi director da sección de literatura, e eu creo que se non marchara tan pronto, se non marchara tan de repente, tan pronto, tan tal, sería o gran, eu creo que sería un dos grandes máis que da literatura, sería un dos grandes do mundo intelectual, unha unión, como foi no seu momento Piñeiro, como foi Carlos Casares, pois el sería a mitad do século XXI sería de Marcos. Eu creo que ese sería o gran Marcos. Para concretarlo así moi rápido, porque logo le tocaríamos moitos aspectos persoais a analizar, a generosidade. Socio de honra do Liceo? Socio de honra do Liceo, tamén. O sea, que tería moitos aspectos. A generosidade, era demasiado generoso. Acordaste do día que estaba por aquí? Do último día que lle dimos o acto, acórdache? Sí, recórdalo. Eu creo que sí. Eu teño moitos recordos de Marcos que non poderei esquecer nunca. E éramos, eso, moi bons amigos, o sea, que hai moitas cousas agólpaseme, moitos recordos, moitas sensacións. Hoxe, despois de 10 anos, estou-me acordando de que hai 10 anos nese patio de columnas, aquel acto que lle fixemos cívico despois de que falecera. O sea, que hai moitos recordos que se agolpan agora mesmo, non? Fixen este recordo, Troitiña, porque non podemos pasar nesta cidade sin recordar a Marcos Valcárcel, verdade? Tanto así que adicamos un centro cultural. Ten un centro cultural, ten un instituto que leva o seu nome, onde deu clases, é dicir que, bueno, recordámoslo, témoslo moi presente, pero, bueno, tamén é certo que nestes anos, despois de 10 anos, pois tamén lle tocaba un pouco recordarlo a él dunha maneira máis específica. Moitísimas gracias. Nada, un placer.